A Drinking Tinto. Vamos a Drinking Tinto. Vostedes saben que hai un grupo que se chama Drinking Tinto? Pois sí, señor. Non sei se a denominación de orixe do Albariño estará moi conforme con este nome, pero o noso reporteiro Tucho atacoulles a estes grupos que se chama Drinking Tinto. Está ben ese nome, non? Que será, que será? Oh, que será, que será? Serán, que será? Oh, que serán, que será? Oh, que será, que será? Juventude Galicia. Ola, do verbo to be. Área Máster, o mellor estudio cas mellores instalacións do planeta e parte de Chipre a súa disposición. Miremos. Ajo fría. Non hai ajo quente. Drinking Tinto, un grupo de bambinos están parindo o seu primeiro disco. Arturo! Batería! Debbie! ¡Oh, mi amor! ¡Marcos! ¡Guerra rítmica! ¡Charlie! ¡Oh, baixista! Barca. O guitarra solista. De onde sondes? Bueno, somos de Teo, un pueblo ali ao lado de Santiago de Compostela. Como lle ides a chamar a esa obra de arte que estades parindo? Colleita propia. E non lle quedaría máis bonito Drinking Tinto, sumo de berberecho? Será un tema a debatir no próximo ensaio. Rock en galego, por que non rock en inglés que está tan de moda? Porque non sabemos. Porque... Pero canto, vos... Falta un cantante, un cantamañanas. Digo eu, mire, cantar canta todo o que quera e máis. Eu penso que un sentido o que fagamos rock en galego. Que non sabemos falar inglés, tío. É bonito, non? É profundo. Vou a chorar. Jopiños, que pensades subido do precio das patacas? Bueno, o disco salirá a finales do ano que ven, así que teredes bastante tempo para forrar cartos para pillalo. Os Drinking Tinto vanos a facer unha improvisación para a querida Juventude Galicia. Quero ser muller. Eu tamén quero ser muller. Eu quero ser muller, quero sentirme ben, quero abrir as alas, sentilas nas miñas bragas, porque eu quero ser muller, quero sentirme ben, quero ter a sensación de poder poñer un tampón. Chegamos ao final da entrevista. Un saludo para a querida audiencia. Os coches, eu non sei como estes rapaces están degenerados, están todos da cabeza.